Hola, moi bo día a todas e a todos. Hoxe estamos aquí para presentar o ciclo de Lid que terá lugar neste mes de setembro. Acompáñame Xosé Luis Penas, que é o diputado de Patrimonio e Contratación da Deputación da Coruña, porque eles son parceiros neste proxecto, noutros moitos, pero neste en particular tamén. E o secretario da Asociación Amigos da Ópera, o profesor José María Miranda. Como todos sabedes, a música é un dos eixes vertebradores da programación cultural de Compostela. En este mes de setembro, pois, podémoslo comprobar, pois, de forma moi excepcional, de maneira moi excepcional. Hai escasos días, pois, presentamos as xornadas de música contemporánea que se celebran, que se van a celebrar durante todo este mes de setembro, e hoxe é a quenda do ciclo de Lid, que volve ao Teatro Principal de Compostela entre os días 18 e 29 deste mes de setembro. Este ciclo, como sabedes, está organizado pola Concellería de Acción Cultural e conta co apoio da Diputación da Coruña, como dixen antes, e por suposto, ca asociación, a nosa querida Asociación de Amigos da Ópera de Santiago. Aquí está, non quere figurar, pero está o seu presidente, o noso amigo Jesús Couceiro. Este ano, o ciclo de Lid cumpre o seu 21 aniversario, cun programa de tres concertos dos que despois nos falará José María, nun ano que, bueno, e con un título maravilloso, que é a beleza da melancolía, que representa, pois, o espírito romántico do que supón o Lid, nun ano moi especial, porque este ano celébrase o 250 aniversario do nacemento de Beethoven, non? Agora bueno, primeiro vai a falar Xosé Luis, e despois José María para contarnos máis polo miúdo este programa que se vai a celebrar, como dixen ao principio, no Teatro Principal. Sabedes que neste momento seguimos en Santiago de Compostela limitados a un aforo de 60 persoas nos espacios pechados e, como ven acontecendo dende que iniciamos despois da pandemia as actividades culturais, pois, que foi alá por finais do mes de xuño, xa en xuño de forma intensa, pois extremamos as medidas de seguridade e hixiene, pois, para propiciar o que sempre repetimos, non?, que é a seguridade de todas e todos. Creo que a cultura e a xestión da cultura en Compostela está convertindo os nosos espazos, tanto de equipamentos como no espacio público, en lugares tremendamente seguros. O Festival C, que tivo lugar ao longo de todo o mes de agosto, foi un exemplo diso. Pasaron máis de 2500 persoas que cumpriron, por suposto, todas as medidas de seguridade sanitarias impostas e recomendadas, con total normalidade e sin incidentes. Pásolle agora a palabra a Xosé Luis. Moitas grazas, Mercedes. Bueno, bo día a todos e a todas. A verdade é que presentar un acto cultural nestes tempos de pandemia sempre é un placer. É máis un acto cultural musical donde o protagonista é o Lid, e agora voume permitir falar a nivel persoal porque son un gran amante da música en xeral e do Lied en particular, co cal hoxe aquí non é ningún esforzo estar con vos, sino todo o contrario. O prazer é moito maior cando a circunstancia que estamos a vivir requiere un esforzo adicional por parte, neste caso, de tres institucións, os amigos da Ópera de Compostela, o Concello de Santiago e a Deputación da Coruña. Unha vez máis conseguimos xuntar forzas, ideas e, sobre todo, prioridades para poder seguir impulsando a cultura e, en definitiva, todo relacionado con ela, o turismo, a economía, o emprego, etcétera. Sabemos da complexidade de organizar actos culturais en tempos de pandemia. Xa imos tendo algunha experiencia, por desgraza, do que estamos a facer desde o mes de xuño, xullo, pero diante da opción de non facer nada e a opción de seguir apostando polo noso tecido cultural, os que estamos aquí optamos polo segundo. É unha aposta firme e moitas veces de fe, porque realmente ter un teatro como o Teatro Principal con solamente 60 prazas é un acto de fe e de aposta, de reafirmación colectiva, mas ao mesmo tempo un acto de protesta, de reivindicación, de confirmación de que a cultura non morre, a cultura segue, a cultura medra e, sobre todo, e o importante que xa comentamos aquí no mes de agosto cando presentamos o anterior festival, que a cultura non contaxia, e así se está a demostrar pois, despois de tantos meses que, por desgracia, levamos de pandemia. Anteonte escoitaba eu un artista que viña de actuar, penso que era, si viña de actuar na Coruña, e comentaba que era paradóxico que no avión podían ir 200 persoas sentadas xuntas e que no Teatro Colón, que é da Diputación ademais, tiña que haber un aforo de 60 persoas coa imaxe desanxelada que daba o Teatro Colón. E realmente iso paradóxico, porque estanse aplicando limitacións xenéricas, mesmo en sitios onde se está a demostrar que as cousas están facendo non ben, sino moi ben, como no tema da cultura. Por desgracia, as cifras non mudaron, como sabemos, mesmo ao contrario, pero que sí que se confirmou, é o que decía antes, que a cultura é un espectáculo seguro e un espectáculo necesario, e así o estamos a demostrar. É pois un luxo contar cunha programación de elite nestes tempos, un luxo ao cal convidamos a participar dende a Deputación da Coruña, un luxo que xa leva 21 temporadas ofrecendo o mellor da programación neste campo. Non serei eu o que fale, será o noso compañeiro José María, da valua de todos os artistas, desde o trío Arbós ao Cuarteto Novecento e o resto de artistas. A min solamente me queda pois, desexar que sexa un festival con moito éxito, verémonos no teatro, obviamente, e convidar a xente de Compostela e da comarca a que participe nel. Moitas grazas. Bueno, a verdade é que non digo que é maravilloso saber que compartimos moitas cousas, pero que compartimos tamén o gusto polo Lied. Xa me dirás cales son os teus autores preferidos, pero bueno, efectivamente é maravillosa todo o que ten que ver ca canción do século XIX. E bueno, para aquí temos a un gran especialista que é José María Miranda e que nos vai falar da programación. Bien, bueno, pues, buenos días y en nombre de la Junta Directiva de los Amigos de la Ópera yo tengo que empezar expresando nuestro agradecimiento por el compromiso institucional. Antes se ha hablado de significado, de fe. Yo creo que compromiso es la palabra que mejor expresa el apoyo que tanto el Concello como la Diputación están dando al ciclo de Lied. La apuesta por la cultura es esencial. Y creo que en esta mesa estamos viendo, pues, una de las bases de la belleza de la música, la armonía. El hecho de que una asociación como la nuestra, que después de 10 años de trayectoria creemos que ya está firmemente arraigada en el tejido de la sociedad civil en Santiago, encuentre una receptividad tan extraordinaria, una sensibilidad como la que se está demostrando hoy, pues para nosotros es una satisfacción. Desde que Mercedes Rosón se hizo cargo de la coordinación de las actividades culturales en el Concello de Santiago de Compostela, los amigos de la ópera no hemos hecho más que expresar nuestra felicidad por encontrar esa atención, ese mimo al detalle, ese verdadero gusto por hacer lo que estamos haciendo. Y hoy la presencia de Xosé Luis Penas aquí, pues ya que ha declarado su afición por el género, pues no nos hace más que llenarnos de esperanza, no solo para este ciclo de Lied, y mi esperanza está puesta en que quizá las restricciones se modulen y más de 60 personas puedan acceder al teatro, pero evidentemente eso no está en manos de ninguno de los tres que estamos hoy aquí, sino mirando ya la edición 22, a la 23, a las 24 y a las 1000 ediciones futuras que nos promete el género del Lied. Yo creo que quienes me han precedido en el uso de la palabra lo han recalcado. Santiago sin cultura pierde su sentido. Santiago sin cultura es, pues, citando uno de mis autores favoritos, es como una cena sin queso, le está faltando algo. Y de ahí que entonces seguir utilizando nuestro teatro principal como un contenedor cultural de primer orden sea, creo, un logro. Desde el primer momento, desde que empezamos a desescalarnos, el Concello empezó a trabajar en garantizar la seguridad del teatro, así nos lo transmitió en todo momento, se nos animó a que diseñáramos un programa de las categorías habituales. No les voy a negar que este año ha sido difícil programar, no tanto por nuestras propias circunstancias, sino como por las cuarentenas que se imponen desde otros Estados miembros. Los artistas, con los que trabajamos, con los que llevamos meses de negociaciones, pues a veces No han cuajado, pero creo que tenemos un programa de altísimo nivel. Un programa en el que en esas tres sesiones, 18, 22 y 29, programamos un trío de actuaciones combinando el lied y este año apostando por la música de cámara. Cuando les relate el programa verán que en dos de los tres conciertos no usaremos simplemente piano, sino que para el primero contaremos con el trío Arbós, para el último contaremos con el cuarteto Novecento. Como muy bien nos decía Mercedes Rosón antes, estamos en los 250 años del nacimiento de Beethoven, que es absolutamente, pues, la efeméride musical de todo este año en Europa, y naturalmente los amigos de la ópera hemos querido celebrarlo de la mejor manera, con un programa que cuenta con el tenor Manuel Gómez Ruiz, programa integral de Beethoven que incluye, pues, desde el conocidísimo ciclo de A la amada lejana y una selección excelente de sus adaptaciones de canciones populares, decía, con el tenor Manuel Gómez Ruiz, y permítame que señale el lujo de traer al trío Arbós, Premio Nacional de Música en 2013, una absoluta referencia de la música de cámara en toda España, para este concierto inaugural este próximo viernes. El martes 22 ya no seremos monográficos, sino que repasaremos el gran repertorio. Tendremos Schubert, tendremos Ravel, de la mano de Paul Gay de Pikulski. Este año hemos querido hacer también un pequeño experimento. En el concierto del día 22, en el concierto del día 29, vamos a escuchar dos veces algunas piezas repetidas. Piezas de Ravel, piezas extraídas del Don Quijote. El martes, el martes 22 lo escucharemos a piano, el martes 29 lo escucharemos acompañado por un cuarteto de cuerda. Ofreceremos entonces a los espectadores la capacidad de decidir si les gusta la versión de piano o una adaptación. Y en el caso de Ravel, esto, pues, es una cierta broma interna, porque Ravel, pues, precisamente cogió una de las obras mágicas del repertorio de piano, como son los cuadros de una exposición de Mussorgsky, y les dio esa orquestación que todos absolutamente disfrutamos. Pues bien, vamos a ver cómo alguien orquesta a Ravel, vamos a ver esa transposición para cuarteto de cuerda. 22, decía Paul Gay, barítono francés, y un viejo colaborador nuestro, Maciej Pikulski, que ya ha estado en 4 de las 5 ediciones del ciclo de Lied que nos ha correspondido coordinar gracias al apoyo del Concello, pues, garantía absoluta de la mayor eficacia pianística. Y cerraremos el 29 con José Antonio López y el cuarteto Novecento, que me atrevo a decir que es probablemente el mejor cuarteto de cuerda de Galicia en este momento. Un lujo contar con ellos, no es la primera vez que trabajamos con estos músicos excelentes de la Real Filarmonía en una o diversas formaciones, y vamos a pasearnos, pues, de la voz de este excelente bajo barítono por el repertorio del siglo XX. Pasaremos por Puccini, por Mahler, por Korngold, volveremos a Ravel, y además, pues, con ese lujo de tener un cuarteto extraordinario que nos ofrecerá esas bellezas. El programa este año será original. Las circunstancias, saben todos, que han limitado la distribución de materiales impresos. El programa se podrá descargar en PDF de internet para su consulta previa. En 2 de los 3 conciertos contaremos con sobretitulados de las canciones que se estarán cantando en ese momento sincronizadas, pues lo cual favorece evidentemente su comprensión, pues, para los que no dominamos el alemán cantado. Beatriz Cancela, una vez más, vuelve a ofrecernos su sabiduría en unas notas excelentes. Y yo solo puedo repetir los buenos deseos que transmitían, pues, quienes me han precedido en el uso de la palabra. La cultura es segura. No se están produciendo contagios en teatros. Las medidas sanitarias son excelentes. El uso del teatro principal ha sido calculado, ha sido puesto en práctica. No estamos debutando una obra, sino que estamos hablando ya de una pieza de repertorio curtida de cómo garantizar cultura del más alto nivel en las más altas condiciones de seguridad. ¿Es un año excepcional? Sí, pero va a ser excepcional por la música que ofrezcamos, va a ser excepcional por las medidas de seguridad que se tomen en el teatro principal para garantizar que este 21º ciclo de Lied sea otro referente cultural más, otra joya más que podemos añadir, pues, al tesoro de cultura que es esta ciudad de Santiago de Compostela. Tengo que terminar reafirmando mi agradecimiento a las instituciones. Los amigos de la ópera nunca podríamos hacer esto solos. Para nosotros es una auténtica joya saber que el Concello de Santiago de Compostela confía en nosotros para este evento tan destacado, saber que la Diputación está también detrás de esta y de otras de nuestras actividades, pues para nosotros supone una enorme satisfacción y esperamos poder seguir contribuyendo en nuestra modesta escala a la vida cultural, ya no solo de nuestra ciudad, de la provincia, de toda Galicia y, por qué no decirlo, tenemos un programa que podría atraer perfectamente visitantes y melómanos del resto de España. Muchísimas gracias. Efectivamente, bueno, temos que insistir moito en unha cousa que decía ahora no? Perdón. José María Chema. Chema Miranda, que o gran compromiso que esta cidade ten ca cultura, que é absolutamente incuestionable, e máis nestes tempos tan comprometidos e tan complicados, non? Como decía tamén Xosé Luis, a cultura non contaxia, nos esforzámonos moito dende o confinamento para preparar todo para que no momento en que estivera xa, bueno, desconfinado todo e se poidera volver a programar e a ofrecer cultura, pois estiveran os nosos espazos preparados para garantizar esa seguridade e para ofrecer espazos de confianza, non? Porque evidentemente nestes tempos é moi moi importante ofrecer confianza para poder recuperala, non? Polo tanto, como decía, se está ofrecendo esa seguridade que nos permite, pois, ver como as actividades que estamos programando estánse enchendo constantemente. A proba foi esta fin de semana con todas as cousas que sucederon en Compostela, froito, pois eso, da noite do patrimonio, de plataforma e todas as actividades que se xeneraron, ca danza no teatro principal. Hai unha cousa moi importante, nos falamos en varias ocasións ca Xunta de Galicia, bueno, insistindo en que a orde do 2 de setembro da Xunta de Galicia, pola que a Santiago de Compostela, bueno, nos colocou nunha situación parecida que tivo durante todo o mes de agosto e parte de setembro a cidade da Coruña, non era como <laughs> moi xusta e consideramos que totalmente desproporcionada, bueno, polo impacto que ten a situación en Compostela, e porque nós temos equipamentos como é a sala Braje do Auditorio de Galicia ou como é o propio teatro que só permitir un aforo de 60, aparte de repercutir moi negativamente a todo o que temos programado, porque temos moitísima programación para os meses que quedan do ano 2020, necesitamos que pronto se resolva esta circunstancia. Evidentemente, sempre está en función da situación sanitaria que estamos a vivir, pero neste momento eu creo que <clears throat> con toda a programación que imos presentar mañá vinculada á Real Filarmonía e ao abono do Auditorio Galicia e todas os festivais que temos por diante, que se van a celebrar durante estes meses, necesitamos que agora, que creo que a situación está bastante controlada, pois que se poda abrir a unha porcentaxe pois sensata o aforo dos nosos equipamentos para que a xente poda disfrutar presencialmente pois todas estas actividades e estas producións con todas as garantías de seguridade e control, e despois que viabilicen programas de promotoras que claro, que se non teñen que renunciar, e eso pois a nivel de sector afecta pois moi malamente a toda a programación, non? Porque xa sabemos que hai algunhas producións que decaen, porque claro, os promotores non poden asumir o gran custo que teñen si a venda de entradas se vai a reducir a esa cantidade. Polo tanto, pedimos a Xunta de Galicia boas noticias para poder seguir pois traballando seguramente con seguridade, con moitísimo compromiso. co Coa situación, pero pois nunhas condicións máis saludables para todos, non? Hai algunha pregunta? Pois nada, moitísimas gracias a todas e a todos. Seguro que vai ir moi ben o ciclo, porque o que decía José María é certo, son tres concertos moi potentes, sí, de moitísima altura. Bien espaciados. Ben espaciados, sí. Secuenciados, pois nunha programación moi densa que é a que temos en Santiago neste mes de setembro, moi diversa, pero toda de moitísima calidade. Entón, pois, eso.